Ola amigos e amigas, imos avanzando no noso camiño e xa fixemos a terceira etapa de Pontedeume a Betanzos. Couto e máis eu saímos cedo de Pontedeume despois de un bo almorzo. Esta etapa de uns 20 km estivo cargada de subidas, pero nós puidemos con todo. En menos de nada deixamos o asfalto de Pontedeume e nos mergullamos nunha pista de terra que nos levou a Tamiño. A verdade é que o camiño é ben bonito, cheo de árbores e cieitos. Pasamos por aldeas que non coñecía, como Viadeiro e Outeiro, que nos levaron ata o río Baxoi, onde cruzamos por unha ponte construída no século XIV por Fernán Pérez de Andrade. Como estábamos un pouco cansos, paramos para descansar e repoñer forzas na praia da Alameda, de Miño. Un dos ríos que baña a ría de Betanzos é o Lambre, que cruzamos en Ponte do Porco. O nome de Porco fai referencia ao xabarín dos escudos dos Andrade. Seguimos o sendeiro por la beira do río Lambre ata chegar por unha costa empinada ao concello de Paderne. Neste tramo ata Betanzos tivemos que andar por un camiño irregular de subidas e baixadas, que Couto máis eu percorremos con ánimo. Chegamos ata Pantaleón das Viñas e alí visitamos a igrexa románica do século XII. Seguimos camiño e a pouco xa vimos o río Mandeo que fomos bordeando ata chegar a Betanzos. Por fin! Entramos a Betanzos polo arco da Ponte Vella. Pasamos pola praza Hermanos García Naveira e fomos a ver a igrexa de San Francisco construída no século XIV. É de estilo gótico, na que está o sepulcro de Fernán Pérez de Andrade. Tamén visitamos a igrexa gótica de Santiago. Logo fomos á Casa da Pescadería, convertida en un albergue de peregrinos, e repuxemos forzas. Agora imos descansar xa que mañá Couto máis eu queremos sair cediño para comezar a nosa cuarta etapa que nos levará de Betanzos a Bruma. Xa vos iremos contando. ¡Ata logo!